Muñoz Sá. O primeiro premio convocado aquí neste instituto foi unha homenaxe primeiro ao teatro, primeiro á escrita da xente nova como a vos, os aqueses testes dialogados que fixestes en lingua galega, vale? Metedeos no concurso. Vedes aí ese primeiro concurso de dramaturxia, a escrita teatral, a que viva a forza do teatro e tamén a unha muller. E eu pregunto, el que terán as Begoñas? Que terá ese nome de Begoña, vale? Que fai mulleres fortes e bravas, mulleres amigas, mulleres feministas, comunicadoras. Que terá ese nome? Aí queda, de aquí o 17 de maio, Begoña Camaño. Hoxe recordamos a Begoña e recordamos e aplaudimos o autor gañador, Carlos Labraña. Damos paso a Sara, damos paso a Diego e damos paso a Mateo. Serán as voces que encherán de carne e de emocións o texto da entrevista. Deixo-vos con eles, despois continuamos.